O incremento dos casos activos de COVID en Ribeira, que se mantén en alerta vermella, cunha incidencia acumulada que se duplicou na última semana, levou o Concello a tomar medidas urxentes para afastar a ameaza do peche perimetral. Entre elas, o precintado de parques infantís e pistas deportivas e a cancelación das actividades municipais ou aquelas promovidas polas asociacións durante alo menos 10 días. O Concello ten decidido en estes momentos pechar o que son áreas tales como os parques e as pistas deportivas ao aire libre, como as que pode haber en Mercadona ou outros lugares. Tamén que o Concello ten aprobado incrementar as desinfeccións que xa se viñan facendo diariamente, como en Marquesinas, Centro de Saúde, a intensificálas tanto en lugares de uso público municipal como nas propias rúas. Por outra parte, tense decidido que hasta o próximo día 30 todas as actividades non necesarias de este concello, como as que veñen desenrolando determinadas asociacións nas casas de cultura, como pode ser o grupo de teatro, ou ben como pode ser a coral, ou outro tipo de actividades tamén no ámbito do deporte que non teñan que ver co deporte federado, pois tamén se van a pechar. Nas áreas municipais fomentarase o teletraballo naqueles servizos que sexa posible, e nos que se manteña a atención presencial organizaranse grupos burbulla. Sin pechar servicios a voltar a teletraballo, vamos en este caso tamén a facer, digamos, grupos burbulla, non? Pensemos que en moitas ocasións en outros concellos pois teñen pechado áreas concretas de o que é a actuación municipal, pois simplemente porque igual os funcionarios na súa hora do café iban 4 ou 5 xuntos e iso levaba pois a posibles medidas indesexadas, non? Por iso tamén lle recomendamos aos funcionarios municipales que tamén esa hora o fagan tan solo cun compañeiro a poder ser do mesmo grupo de traballo. O alcalde fai un chamamento á poboación e aos diversos sectores económicos do municipio para cumprir estritamente as normas e frear a cadea de contaxios. De seguir en tendencia ascendente, non se pode descartar o peche perimetral en datas cada vez máis próximas ao Nadal.